A nosa cociña familiar. Rico, rico, ñam, ñam, rico, rico, ñam, ñam, os dedos dos pésimos chuchar. E pasemos agora a un asasinato que está en polémica. Trátase da morte de Polonio na traxedia de Hamlet. Segundo algúns especialistas, trátase dunha morte accidental, dun azar infeliz. Mas eu afirmo que a causa da morte é unha profunda paixón, a caprichosa arrogancia do príncipe Hamlet. Que, como a tantos de nós, non tolera que o asesen desde a parte de atrás dunha cortina. To be or not to be? Oh! A fe que sí, meu amigo. Mamá, mamá, que iso que dá volta xunto a ti? É o meu amigo cariñoso. Quereme facer compañía. Durme. Onde está o bosque? Onde está o bosque? Onde está o bosque? ¡Desaparecido! Onde a águia? Onde a águia? Onde a águia? Marchou! Miren falar, os pesticidas engañan moitos riscos. O glufosinato non é sintético, é un produto absolutamente natural. Foi illado por primeira vez en cultivos recollidos no bosque tropical do Camerún. Ten que haber outro xeito menos traumático de se librar deles. Son fonte de alimento para os paxaros.
haberá que escoller ou os pasaros ou os sardines. 4. Generalización excesiva. Sempre chegas tarde. Nunca me prestas atención. 5. Pregunta de reproche. Cantas veces cho tengo que repetir? Por que non te vistes mellor? Non crees que esa fala eches a bordo? Teño que facer sempre de pai contigo. 6. Ordes. Borra ese sorriso da túa cara. Pero se ocultades o caso, escoitada ben o que hei facer. Proíbo que ningún habitante desta terra que goberno e rexo o reciba. Sexa quen for. Nin lle dirixa palabra, nin lle permita asociarse nas plegarias aos deuses. Que afasten todos das súas casas, xa que é un ser impuro. Por certo, falando de música, temos a obra completa de Mozart e a Enciclopedia Británica, outra sinfonía de erudición e de saber. Poñerelle o todo. Como dixo que se chamaba? Sí? O señor Joaquín López Taboada? Sí, son eu. Chámolle do Servizo de Información. Desculpe, nena, este non é un bo momento. Poderías chamar máis tarde? É de parte dun amigo seu, Alberto Vidal. Joaquín López Taboada? Sí? O seu amigo, Alberto Vidal, quere poñerse en contacto con vostede. Iso é imposible. Escoitaches iso? Esta é a nosa primeira oportunidade. Cal? A de convertémonos en magnates da industria textil. Converternos en magnates de qué? Magnates. Do negocio da moda, do mundo da pasarela. Ah. E que quer facer? Fiar, tecer, cortar, coser. Sabes facer algo diso? Nada de nada. E ti? Nada, non. Temos apañados, non? Entón, Ese é o negocio perfecto para nós. Nada que arriscar, nada que perder. non entendo. Esa é a liga financiera. Ti tremías e eu tremía, e entón non houbo máis mozas para min, ni máis mozos para ti. Dime que me queres, Pimpinela. Non mo queres dicir? Non. Pero ti queres, non si? Se fose rico, habíasme querer máis. Non tiña por que quererche menos. Eu teño a pobreza dun mozo que pode chegar a rico, e o señor Fuco é un vello con vermes no diñeiro. Desprezasme por pobre, por ser igual que a ti. Moi ben, pois, se por pobre me desprezas, eu non me asaño por iso. Na feira todo se vende, cada cousa no seu prezo. Fala conte. un anel? Un anel máxico. Máxico? Sí, con el esquecerás as túas penas. A túa mente ficará en branco. Non te lembrarás de nada. De nada. Ni sequera do pan, do viño, do chourizo, do queixo. De nada. Home, ficarás desmemoriado, mais non parvo. Pois anda, veña. Que non se fale máis. Escoítote. Nada, señor. Nada? Nada. De nada non se saca nada. Fala! Señor, son tan malfocada que non sei pôr o corazón nos beizos. Amo a vosa majestade como unha filla ama un pai. Nin máis, nin menos. Como, Cordelia? Que dis? Mire ben as túas brevas se non queres que sufra teu dote. Meu bo señor, destes minha vida, velastes por min e quixestesme. En correspondencia, recibides de min o que deber me sinal. Amo-vos, obedézo-vos e respeto-vos fondamente. Se as miñas irmás, como din, aman cun amor tan excluinte, que reservan para os seus esposos? Ámote, Ese é o tema, pero adornadeo, pero... adornadeo, Ámote tanto. dende logo, pero que máis? Que máis? Gustaríame que vos mamades. Rosana,
dime que me queres. Ofrecerasme cando limpo, cando esperaba cremas? Dicídeme como, mi amor. Pois, moito. Non, describe os vosos sentimentos. O teu pescozo. Gustaríame bicar o teu pescozo. Cristian, Quérote. e non estamos así. Non, non te quero. Menos mal. Adórote. Outra vez? Sí, volvame tolo. Iso desgústame. Desgústame tanto como se os volverades feo. Pero... Ide capturar a vosa elocuencia que fuxiu. Endexamais, na historia da xurisprudencia saíron á luz crimes tan arrepiantes. Señores do xurado, teñen diante de vostedes un monstro de crueldade e de cinismo. Ólleno, miren para él. Un home que podería gañar a vida honradamente, porén quiso mellor roubar e asesinar mulleres inocentes. Non pido xustiza, senón tan só que se respete a sociedade. Para este asasino de masas, solicito a pena máxima, que sexa executado na guillotina. O Ministerio Fiscal concluído. Pois se Floralba marchou, leve o demo no regazo, que nesta casa non volva tal nome ser pronunciado, que recollan as súas cousas e as apiren no sardín, e que lle prenda lume ao pé do Monte Landín, que ninguén repita o nome da ingrata preto de min. Non sei como poden vivirse a palabras. Que tristura de ver como se esmorece unha lingua. Bolboreta, o pozo. Piollo, o pozo. Tixola, o pozo. Morriña, o pozo. Nin baixo o efecto das drogas máis duras, nunca, indesamais, che concederei o crédito. Quédame unha dúbida. Meu Deus! Por que di a xente que temos tanta sorte que traballamos na banca? Moi ben, ti saberás o que faz. Agora tocarache sufrir. Agur. Vaya tolo, hainos neste mundo porque ten que haber de todo. Xosé Mari considera que o comer é o máximo prazer para os sentidos. Por iso, ofrecerades un menú para a vista, o oído, o gusto, o olfato e o tacto. Señores, xantar neste restaurante sería semellante a, como les diría, a escoitar unha sinfonía de Mozart. Pero, coñecen vostedes a Mozart? Pois non. Xa, claro. Ta, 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 ta. Ah, iso soame no móvil. A canción é moi bonita. Moi ben, moi ben. Que te desfixeche delas. Que demos queres dicir? Pois que tirei con elas. Non me molas. Cando as vi pensei que era unha forma de transvangardismo e transimpresionismo sen interés. Pero como vas confundir isto con transvangardismo, Anadia, por Deus? A próxima vez que decidas algo, consulten o primeiro, se faz o favor. Uxía, eu que son dono? Dunha galería de arte ou dun todo a cero? Pero se tampouco estaban asinadas. Non estaban asinadas. Pois mira ti. A xente quere distraerse, está sente de oración, quere esquecerse dos problemas. Estar felices e ignorantes. A xente quere festa. Non haberá cartas para a educación. Non haberá cartas para a sanidade. Pero para a festa... A xente o que lle gusta é ir a tomar algo. Vivimos na cultura do refrexento. Así que decidimos montar... ¡un furancho! Pero quen é ese Óscar? Aquí o ten. Vela aquí, Óscar. Óscar, ven que che presenta a rapaza. Que elegante estás. Ela tamén te quería coñecer. Moito gusto. O gusto todo seu, créame. E agora que están feitas as presentacións, eu deixo os sós. Este é un fermosísimo xardín tranquilo, cheo de flores. Aquí poden falar con toda a confianza, non os escoite ninguén. Señorita, non ve que Óscar lle ofrece un lazo. Vaya de ganchete con él, non ten nada de malo. Pero que acabo de coñecelo. Pasei, os xasmines floreceron. Cantan os señores. Óscar non se atreve a falar, é un pouco tímido. Agora di, canto tempo hai que desexaba coñecela. Permíteme que lle faga unha pregunta. Non tivo noivo ainda? Non houbo ningún home na súa vida? Imaginaba, vina tantas veces na fiestra. Moi ben, coller flores do chan denota unha alma delicada. Dígame, podo confiar en vela outra vez? Grazas. Yolanda, Guindamor. Yolanda, a lúa vístese de prata, miña raíña. Envólvete nun veo de noiva. Bótame os teus cabelos,
e que eles sexan a miña escada para chegar anda ti. Linda moda. Que outra escada mellor na rubiradita dos teus brazos? Mais non, que sanguen as miñas mans e os meus pés, e que eu mesmo mercadita coa miña dor. Linda moda. Yolanda. Debemos marchar de aquí o máis pronto posible, se queremos que nos siga crecendo a barba. Irémonos tan axiña como nos teñamos afeitado. Afeitado? Afeitado? Eses homes cargados de ametralladoras para esburacarnos e ti só pensas en que nos afeitemos? As pernas, estúpido. As pernas? Hola, señor Poliaco. Creo que está vostede buscando dúas mozas para unha orquestra. Seguro que non funciona no continente. Dispara, veña! Compórtaste como un socialdemócrata. Eu son un Tory, entendes? O meu país xa manipulaba as finanzas mundiais antes de que teu país soubese soletrear a palabra capitalismo. Xa de xogar con iso. Ainda vos ides mancar.